A simple vista todo parece estar ben, pero ao ampliar un pouco a imaxe obsérvanse multitude de galletas como estas. Son os restos dunha vertedura a Ría de Arousa que está a xerar moita preocupación. O problema afecta a Vilagarcía, Vilanova e tamén a Illa. Foron localizados por un turista nesta praia da Canteira ao carón da ponte. Encontrouse con estas galletas, se en vez de sair en algún caso chegan a ter cerca do quilo de tamaño. Me avisou, claro, o domingo para chamar a Seprona é bastante complicado, chamamos ayer pola mañán, estuvo Seprona, estuvo os municipales da illa. Estes restos poderían ser de sosa solidificada, pero polo de agora non se sabe nada da súa procedencia. Agora mesmo non supón un problema para esta zona de marisqueo porque non se desfai coa auga. É moi denso a boia, pero está arriba de todo, na mallante, na marea esta grande que pasou, pois o botou para arriba e aí está. Si podería contaminarse se desfai, por exemplo, o pasear polo areal, algo que preocupa na confraría e máis tendo en conta que estamos ás portas dos festivos da Semana Santa. Se a xente empeza a pasear pola playa, isto vais a desfacer e acaba no medio natural, e co perjuicio que poden ter para as mariscadoras e os mariñeiros. Na confraría mesmo estarían dispostos a recollelo coas súas mans, pero neste caso toparíanse co problema de non ter medios para xestionar este tipo de residuos. Urxen o Concello e o Seprona a tomar medidas xa. Falamos con eles hoxe a mañán e fixeron a acta da incidencia que hubo aquí e estarán tramitando para sacar isto. Non o sei, non che podo contar máis, se o van a facer en breve, se cando iniciarán a limpieza desta playa. Desa limpeza podería depender a supervivencia das ameixas, navallas ou longueiróns que se agochan baixo esta praia da Canteira.